Agora collemos un avión ou cruzamos perigosamente aos Estados Unidos. Aquí teño o grande placer de coñecer aquí en directo a Andy Chichester. El é profesor, el Chivaring Club no Twitter, unha persona que estáse a desempañar como un exemplo de normalización lingüística. Ele de Potsdam, naceu no 1967 e nada, simplemente darlle as gracias desde Galicia por esa implicación na defensa da nosa lingua desde as redes e xa o deixo conducindo o maratón. Arranca, Andy. La cara de Cristian. Sí, desde aquí no le conocía. Y mucho esta sorpresa hasta que linda. Non escoitas? Non se che escoita? Agora, fala. Escoitadesme? Sí. Sí, ok. Perdoa. Nada. Sempre estas cousas sempre me pasan. Pois é unha honra participar neste faladoiro, o convite de participar sendo non galego. Parece que hai unha demora. A conexión parece que hai unha demora e non sei como funcionar ben. Bueno, non sei que facer, pero tentarei facelo o mellor que poido. Pois hoxe imos falar da situación galega en canto a emigración, tanto historicamente como actualmente. Temos con nós tres representantes galegos. Temos a doutora Sonia Villapol, que é desde 2018 profesora e neurocientífica no Instituto de Investigación do Hospital Methodist en Houston, Texas. Tamén temos a Cora Cavada, que é coordinadora cultural do Consulado Xeral de España en Nova York desde hai 8 anos, graduada en Ciencias Políticas e Relaciones Internacionais na responsable da imaxe da España e os seus artistas de todas as disciplinas culturais na Gran Mazá. Tamén contamos con a participación de Alex Alonso, que é profesor titular de Literaturas Hispánicas en Brooklyn College de CUNY. Traballa sobre o exilio galego e español e a historia cultural de Galicia dende unha perspectiva atlántica. Imos ben? Estás perfecto, Andy. Adiante. Ok. Porque só podo escoitarme falando coa demora. Entón, isto vai ser interesante. Bueno, temos que imos falar de, bueno, primeiro saímos con o tema da emigración galega a Estados Unidos. Como se organiza, cando chegaron os galegos a Estados Unidos? Quen para falar? Non sei. Alex, arráncate.
Vai Hola, ti, que tal? Alex. Non sei Hola. que tal. Bos días, boas tardes, boas noites, segundo onde esteades. Escoitaseme ben a min ou Sí, está todo sí, ben? sí. Sí, bueno, non sei, non teño moi preparado esta pregunta que acaba de facerme Andy e o que acaba de compartir con nos Andy, non? Antes de nada, moitas grazas pola invitación e por ser parte deste faladoiro tamén. Bueno, eu creo que a migración galega aos Estados Unidos, ou polo que está estudiado, non? Obviamente, en grande medida, empezaba a finais do século XIX ou constitúese a finais do século XIX, cando, por exemplo, na cidade de Nova York, créase as primeiras mutualidades de traballadores que viñan ao porto de Nova York, que se chamou La Nacional, na zona que ahora é coñecida como Little Spain, máis ou menos alrededor da Rúa 14 en Manhattan, esa zona, e a partir de aí sempre houbo documentadas a existencia de galegos e de comunidades galegas, ás veces vencelladas a zonas do porto, como pode ser o desaparecido restaurante El Faro, que estaba máis ou menos no que ahora sería a Rúa 14 a Novena Avenida, ou na zona de Brooklyn, por exemplo, Monteros, tamén vencellado a zona portuaria de Brooklyn. E aparte destas primeiras redes de migrantes vencellados a traballadores do mar, en grande medida, que é o que máis domino, que é a zona de Nova York, da cidade de Nova York, New York City, non? Despois, pois, foron chegando diferentes vagas asociadas, pois, a crisis en España, a exilios. Houve tamén interesantes casos de galegos chegados a través de Latinoamérica, etc. Entón, non hai un estudio total, completo, exhaustivo da poboación galega emigrada a Nova York, pero sí hai moitos traballos específicos, monográficos, que constatan que dende moi cedo, bueno, dende o final do século XIX, sempre houve comunidades e que as comunidades foronse organizando, xa che digo, en principio vencelladas a esa mutualidade de seguros que está na orixe da Casa da Nacional, e despois, xa posteriormente, cara a 1920, a Casa Galicia, as diferentes ubicacións da Casa Galicia, a posterior escisión do Círculo Español que está en Queens, que en parte deriva dunha saída dunha parte da xente de Casa Galicia nos anos 60, etc. Entón, a presenza de galegos na zona de Nova York e nos Estados Unidos, pois, xa te digo, creo que no século XIX está bastante... outras zonas eu non conozo tanto. Eu sei, por exemplo, que hai outras comunidades, pois na zona da Florida, por suposto, que se veñan mencionadas tamén a cuestión cubana, xente que pasou por Cuba a zona de Orlando, por exemplo, todo iso, pero non temos un estudo realmente completo, ou non conozo, se cada hai, eu non o sei, sobre estas vagas de migración. Despois vivos exilios, os exilios foron moi importantes tamén contra 1938, 39, 40, e deuse eso moi particular da cultura galega, que para min sempre é un trazo que hai que subliñar, que na cultura galega van converxer a emigración e o exilio, non? Que é unha especie de comunidade de ultramar moi importante que se vai ir formando dende os anos 40 cara adiante. Un pouco así, o que podo decir así rapidamente sobre este tema, non? Non sei, se queredes unha cousa máis. Parece que Andy quedou un pouco, como din aquí, frisado, ¿no? Conxelado, non? Bueno, es que non che podo escoitar porque Claro. hai esa demora. Pero, bueno, gracias por la respuesta. Pasamos a Sonia. A ver, que hay una comunidad de galega en Houston. Hay una presencia de galegos. Hola, hola Andy, que tal? A ver se me escoitas ao mellor dentro de uns minutos. Sí. Está ben. Pois saúdos a todo o mundo e como a todos dixeron, pois eso, darlle a noraboa a IGADE por organizar isto, e especialmente a miña amiga María Xosé Porteiro, que sei que está por aí por detrás escoitándome, e é unha das organizadoras de todo deste evento, que é unha idea magnífica e oxalá seña a primeira de moitas maratóns, por lo tanto, encantada de participar. E galegos hai na Lúa, en Houston, en todas partes, non? Eu cheguei no ano 2010 a Maryland, a Washington DC, en Bethesda, nesa zoa, estive vivindo ali
como 8 anos, levo 6 anos en Houston, en total con 16 anos nos Estados Unidos, 15 e ben, a comunidade galega noteina máis que quizáis na parte de Maryland, non? A mellor é unha emigración máis arraigada ali que hai aquí. Aquí hai moita influencia de hispana, de mexicanos, pero non tanto española quizáis, pero ben, sempre topas un galego en calquera parte. O que comentaban antes os compañeros de México, pois tamén se traslada aquí en Estados Unidos, é como unha... Estamos moi calados, moi reservados. Logo parece que é unha sorpresa descifrar que somos galegos, non? Pero sí que é presente tamén. E de nomes eu destacaría, por exemplo, como antes de chegar aos Estados Unidos, lembro-me cando tiña 18 anos, ou 17 ou 18 anos, entrevistei a Dino Pacio Lindín, que leva afincado en Manhattan, en Nova York, como 40 anos, basicamente toda a súa vida prácticamente, e fixo moitísimo pola comunidade galega, sempre falou en galego e escribiu varios libros e ben, foi profesor universitario no CRUNY, supoño que o coñeceredes. Dino Pacio Lindín mencionaría, o meu veciño tamén tivo un papel moi importante en Maryland, en Washington, no Washington Post, facendo o liderazgo de Tiempo Latino, que é Alberto Avendaño, que é un xornalista tamén moi coñecido, que vivíamos en Maryland e quedábamos en Bethesda tamén para toda a hispanidade galega e de España, non? Ali había moitos eventos culturais, e logo tamén nombrar pola parte máis que me toca, pola parte científica, pois eu mencionaría que tamén coñecina fai 10 anos, cando formamos en Maryland, en Washington, a Asociación Española de... Asociación de Científicos Españois nos Estados Unidos, non? Fundámola en Washington DC, e tiña a oportunidade de coñecer a moitísimos científicos emigrados que chegamos por eses anos aquí, e galegos tamén. Para nombrar unha que supoño que coñeceréis, Begoña Vila, que aparte de ser unha excelente persoa, pois ten un renome moi importante, é unha astrofísica, traballa na NASA, etc. E ben, é outro biomédico médico a nivel científico e de renome tamén moi importante, coñecido nos Estados Unidos, é Miguel Cabanela, que tamén é un veciño, pero pola parte de Lugo, non? De Mondoñedo originalmente, e agora mesmo está no Rockefeller, en Rockefeller, en Minnesota, no Mayo Clinic, se me lembro mal, e ben, ten un renome, incluso é coñecido en España e aquí tamén. E podería citar moitísimos máis científicos nesa oleada de migración de investigadores como nos anos 80, aquí no Texas Medical Center, que é o centro biomédico máis grande do mundo, pois podemos imaginar, é unha rotación de científicos constante, de España, galegos tamén, pero xente que leva aquí fincada como 25, 30 anos, que son galegos que fixeron a carreira aquí, non? Que teñen os seus laboratorios, que traballan no centro médico como doutores ou investigadores, é inmensa. Eu sempre digo que se fixéramos unha taxa ben feita de contar os científicos que estamos fora e os que están dentro de Galicia, gañamos os que estamos fora con diferencia, me parece a mí, non? E sin xeral, non? Para dar unha aproximación dos nomes que gostaría me poñer encima da mesa. Graciñas, Andy, podes seguir para o seguinte. E coñezo o teu fillo, Andy, tamén polo social media, fala en galego moi ben, eu non sei se mellor que a ti, non me gusta dicilo, pero Noa, xa lle chegará a información. Veña, te lo guiño. Ok. Bueno, pasamos a Cora. Podes añadir algo sobre a situación galega na cidade de Nova York, ademais de o que xa mencionou Alex sobre Casa Galicia e todo iso? Genial. Boas tardes a todos e a todas. É unha sorte estar hoxe aquí con todos vós. O primeiro que quería era dar a noraboa á organización. Eu, en vez de falar do pasado, gustaríame facer fincapé no contemporáneo, non? Na cantidade de artistas galegos e galegas que axudan á proxección tanto do galego no exterior como da rica cultura que temos, non? A verdade é que
Galicia e os seus artistas na Gran Mazá destacan tanto na música como no cine, na moda galega, na arte, e quería facer así fincapé sobre todo nos mozos e mozas que están empezando, ¿no? Como por exemplo Vanessa Álvarez, a muralista, que foi a primeira galega en ser seleccionada o ano pasado en pintar o mural de Union Square, unha das prazas máis importantes da gran cidade, que agora mesmo se topa nun proxecto en Vigo pintando unha das avenidas máis coñecidas e máis grandes como é a Rúa de Colla, ¿no? Con Vanessa tamén fixemos fai 2 anos un mural do Camiño de Santiago xunto con Marcos de la Fuente, que é un poeta tamén galego que fai moitas cousas por Galicia no exterior, en concreto no Bobori Poetry Club, que é como un club de poesía que antolóxico, ¿no? da cidade, que moitos mércores recítase en galego, ¿no? E ademais fai tamén un festival, o Festival Kerouac, en galego, tanto en Vigo, en México e en Nova York, ¿no? Isto costalle moito traballo, é un placer axudalo todos os anos dende o consulado e a institución, ¿no? Tamén podemos falar de Brais Rebaldería, que é un lucense que acaba de abriu fai 2 anos uns estudios de cine en Brooklyn, dos máis grandes da costa oeste, ¿no? Perdón. El, ademais, fai moito por Galiza porque presenta as festas tradicionais nos festivais de cine máis importantes dos Estados Unidos, donde recolleu moitos premios, como por exemplo presentando o documental que fixo sobre o Ar de Lucus ou as festas dos vikingos de Catoira, non? E agora topase facendo un documental que leva máis de 7 anos gravando no Pobo de Sabucedo, que ademais teño a sorte de ser dali, sobre a festa de interés turístico internacional como é a Rapa das Vestas. Vai presentarse tamén en enero e en febreiro nos Estados Unidos. Logo tamén podemos citar o arquitecto coruñés Sergio Pardo, que é o director de arte público no Ayuntamiento de Nova York, é o responsable de que a arte este en todas as esquinas da cidade, como os colexios, os hospitais, que o 2% de todo o presuposto de nova construción que ten a cidade vai destinado á arte, non? É un posto moi importante e que é unha sorte que o leve tamén un galego, non? Logo tamén non só podemos falar dos artistas que viven aquí, senón a cantidade de artistas galegos que veñen todos os anos a defender esa proxección, non? Que axuda moito no turismo e na economía, non? Como na música, por exemplo, Isabel Pérez do Barro, a pianista compostelá, por primeira vez o Día das Mulleres fíxose nas Nacións Unidas un concerto con orquesta representada todo por mulleres e tivemos a sorte de contar con ela e foi o primeiro concerto só de mulleres, non? E tamén, pois, a derraba de no jazz, que xa sabedes que o jazz en Nova York é moi reconocido, este Compostela, pois, tocou en sitios tan importantes como Blue Note, ¿no? O Cristina Pato, ca gaita que tivo a cátedra do King Juan Carlos durante un ano, ou
ou incluso falar de escultores, non? Que tamén podemos falar de Ferreiro Badía, que ten a escultura do Camiño de Santiago en Queens, non? Co todo rañaceos de Nova York detrás. E tamén na moda estivemos presentes na semana da New York Fashion Week, con uns dos desfiles máis importantes, que foi o de Palomo Spain. Estaba a moda galega representada por Bimba e Lola no Hotel Plaza, un dos hotéis máis históricos da cidade, que foi un desfile que tuvo moita repercusión, non? A nivel internacional no mundo da moda. Tamén podemos falar de arte con Leiro, non? Que foi un dos principais protagonistas da Marlboro, unha das galerías máis importantes. Entón, non sei, resaltar que a nosa cultura e a nosa lingua ten moita presenza na Gran Manzá, non? Que os nosos artistas non teñen nin teito nin fronteiras, non? Non sei se... Non sei se escoita. Eu creo que Non sei. escoita, pero vai con retraso. Vai con retraso, sí, sí. Ok. Bueno, pues seguimos co tema da situación galega nos Estados. Pois tedes o sentido de que alguén nos Estados Unidos coñece Galicia ou é algo que aínda non se coñece en xeral? E que podemos facer para cambiar iso? Mira, tedesme que disculpar, pero precisamos que respondades os tres, pero sintéticamente, porque senón corremos graves problemas técnicos co maratón. Vale. Falo eu un pouco. Bueno, eu falo, a verdade é que todo o que se dixo aquí son temas superinteresantes e que creo que cubren un pouco de atrás para adiante, pero creo que queda por facer, en parte, o sea, o que pasa con moitas das actividades que suceden fora, non só que en Galicia estea presente, sino de algún xeito chegar ao público norteamericano, no meu caso, aos estudiantes norteamericanos, aos lectores norteamericanos. Eu creo que aí se cada faltan certas estrategias inda de internacionalización da cultura, que é do que estamos a falar, para que sexa máis visible. Por exemplo, unha certa política estratégica de traduccións sería útil para que os proxectos se situasen en editoriais de prestixio e, por exemplo, unha colección como Penguin ou como Norton tivese no seu fondo de clásicos, do mesmo tempo que está Flaubert ou do mesmo tempo que está, pois, por suposto, Dickens ou que está Jane Austen, estivese Rosalía de Castro ou estivese Otero Pedrallo ou Eduardo Blanco Amor, non? Eso axudaría a que a percepción da cultura galega mellorase bastante. Creo que é unha cousa por facer. Tamén o que se dixo antes de México é interesante, non? Certas estrategias de colaboración das tres universidades, houve varios intentos, pero se cadra, houve un momento que foi un pouco fatal, que foi, como todo o mundo sabe, a pandemia. Ata o ano 2019 parecía que tiñamos moita forza, que conseguíamos facer moitos actos, por exemplo, que se fixo en Nova York, cando a exposición que houve en Ellis Island de migración extraordinario, e perdeuse un pouco ese pulo, non? E se cadra habería que reconectar con ese pulo que deu non só visibilidade, sino conexión entre a xente nova da comunidade e as actividades que estaban no espazo público en Nova York daquela. Entón, eu creo que aí faltan o que teríamos que facer para mellorar a nosa presenza, a existencia real, como dixo agora Cora, de artistas, de intelectuais, de investigadores, é un pouco ser estratégicos a hora de se enfrontar a como visibilizar e como conectar a comunidade galega aquí, a comunidade galega lá, e o público, os lectores e a sociedade norteamericana popular. Eso, do meu punto de vista, é o que eu creo que é a tarefa pendente para min, non? Eu quería sumar ao que está dicindo Alex, que estaría moi ben para mellorar a presenza galega ter unha maior representación institucional, non? Como é o caso das autonomías como
a delegación de Euskadi nos Estados Unidos, que teñen moita presencia en Nova York, e tamén o Instituto Ramón Llull Claro, en Cataluña, non? Aí Entonces, perdeuse, eu digo porque eu sei, aí houve unha cátedra moitos anos que che fundara don Emilio González López, que foi o fundador do programa, un exiliado republicano que foi despois cronista general de Galicia nos anos 90, e esa cátedra, que chamase Cátedra Xoán González Millán, no nome dun dos grandes investigadores da cultura galega, morto en Nova York no ano 2002, esa cátedra desapareceu, mentras que o Esepare e o Llull son quen, en mesmo a cátedra Miguel Delibes da Universidade de Valladolid, son quen de manter unha actividade constante e regular que nós agora mesmo non perdimos, e tamén perdimos ese contexto pandémico 2019-2020 e non recuperamos. Perdón. Non sei se esperades que diga algo. Non teño nada máis que engadir, non sei se hai máis preguntas, pero, bueno, a miña opinión é que, non sei, despois de todos os anos que levo aquí, nunca vim tampouco por parte das institucións de españolas ou de galegas que aquí que movilizaran un asociacionismo activo, digamos, máis que nada algunhas axudiñas que poden dar, pero que non o que move eso é ben rexido pola xente, porque se involucra e que regala o máis valioso que ten, que é o seu tempo, a cambio, tempo altruista, non? Eu teño bastantes malas experiencias mesmo en Washington ou mesmo aquí co consulado, que non tiña que dicir, pero é dicir, se teñen unhas metas ou organizan uns eventos, ao final aparecen 4 persoas e son precisamente as que traballan ali. É dicir, ese non é o motor ten que moverse por ter outras pendentes, non? E non creo que seña ese o camiño. E tamén, eu son optimista, penso que estamos falando é algo de dimensións, non? É dicir, non podemos decir que saben os galegos de Estados Unidos ou que se sabe Estados Unidos dos galegos. Galicia é un sitio moi pequeniño. Texas, xa só o estado de Texas é moito máis grande que a España, non? É dicir, eu atopeime máis galegos que non saben onde está Texas que texanos que non saben onde está Galicia, por exemplo, non? É unha zoa de decir, España é unha luxuria, é como decir, é como un luxo, non? Viaxar a Galicia, a España, a súa cultura, e valórase moito, non? En cambio, é outra perspectiva. Non creo que sexa, é un tema de eso, de dimensións tamén, o que abrangue, non se pode esperar de que, sabes, de que Galicia seña o que é a base, digamos, o mundo hispano. Falar de Galicia é moi doado que identifiquen, porque non hai españóis, non? Somos galegos, preguntas a un argentino, un chileno, un uruguayo, falar de Galicia, obviamente, saben que os galegos non, porque xa asocian históricamente que os galegos, os españóis eran galegos, non? E pois veñen os típicos chistes, pero, bueno, hai esta conexión cultural. Dicir, non é unha comunidade descoñecida, un país descoñecido, pero ben, a miña perspectiva dende todo o que participei e as cousas que realmente funcionaron é cando vi ese empeño de asociacionismo, de querer xuntarnos, non? Como cando creamos ECUSA en Washington, pois foi prácticamente con nada de diñeiro, era o noso tempo, a nosa aportación, que ten un prezo, porque aquí todo, os Estados Unidos a veces que todo se mide por un prezo, o teu tempo costa eso, non? É por hora. Entón, dar eso altruísticamente para un desempeño, para unha actividade de asociacionismo, pois é como ese entusiasmo como fai que se xeneren ideas e produtos e se fagan cousas e a cousa medre, non? E funcione, non? E despois axudas institucionais, claro, que se merecen e que hai que solicitalas porque é o noso dereito, non? Pero non creo que o motor de todo isto esteña nas institucións, non? O motor ten que estar na xente e en coñecernos uns aos outros, non? É unha necesidade vital de xuntarnos alá onde vamos, cando conectamos con alguén de Galicia ou con españóis, pois hai esa conexión directa, non é algo cultural e social. Ok. Bueno, pareceme que o noso tempo vai acabándose e pois quero dicir, a pesar dos problemas técnicas co audio e tal, que foime un prazer falar con vos e estar con vos.
non sei. Moi ben. Nada, moitas Sinto moito. gracias, Andy. A verdade é que con estes problemas técnicos penso que o faladoiro con todos eles saiu moi ben, achegáchedes moitas ideas moi interesantes, explicachedes a distinta presencia de Galicia en Estados Unidos, achegáchedes moitos nomes relevantes desa presencia galega en Estados Unidos e distintas solucións para mellorar a nosa presenza ali. Así que, nada, da miña parte, só agradecervos e pedirvos disculpas, pois bueno, por estes problemas técnicos, mas que penso que nos superan tamén. E sin máis, despedirme de vos online ata que volte os vosos correos electrónicos.